calificativos que empregou sobre esta norma, bueno, son máis que cuestionables. Ou vostede non coñeceu o que eran as vangardas artísticas e mesmo as vangardas en sentido político, ou realmente non se comprende o que acabou de dicir, porque esta norma, como lle dixen antes, nos sitúa no peor do franquismo, nos tempos grises, da efectivamente en sentido lato dos grises, da política de recursos humanos, neses nos que había que ser fillo de alguén, non, para poder entrar na administración pública, neses tamén, non, de vuelo a usted mañana tamén, neses tempos grises, por eso me reafirmo no modelo no que vostedes dicían, e por desgraza non nas vangardas e a lucidez que elas aportaron. Vostede falaba de que das máis de 800 enmendas, 400, xa o dixo no, na comisión, pois eran repetidas, xa sinalaba que moitas eran traídas aquí polos sindicatos, polos grupos da oposición, efectivamente, e que o único grupo que está completamente aillado do que pasa no mundo e está aquí como unha especie de fortín que este Parlamento galego é o Partido Popular, que non se relaciona nin con ninguén e, por suposto, esta norma non foi consensuada con ningún sindicato de clase. Estivo moi ben que aquí vostede citase que a Lofasga e outras normas acadaran certos consensos sindicais, pero esta non é o caso, señora Prado, non conta con o apoio de ninguén. Hai alarma social na administración pública respecto desta norma. Por tanto, estamos, digamos, nunha grande metáfora ao Partido Popular, que é o Partido Popular aillado na Cámara respecto dunha norma que efectivamente vai afectar a milleiros de traballadores e traballadoras e que vai ser relevantísima para o noso país. Partido Popular completamente aillado. Despois, dixo vostede unha verdade, ainda que nos a combatimos, pero é certo, é certo que vostedes o que lles preocupa nesta norma é preservar o déficit público e a chamada estabilidade financiera que emana de Europa. Eso sí que é certo, pero teñen un pequeno problema, e é que todo crece en Galicia, o paro e estas cousas, pero tamén crece de maneira desaforada a débeda pública, señora Prado. Por tanto, sería convinte respecto dos datos que se teñen publicado do cumplimento do déficit, que no caso de ser certo que tamén tiveran en conta estas cuestións. Efectivamente, algunhas das cuestións que vostede dicía, si respecto do artigo 22, que ten moita relevancia para o noso país e o sabe, e este grupo ademais está empecinado nelo, si xa está recollido en normas sectoriais a cualidade de autoritas de algún corpo como o que nos falamos, tanto no caso dos servicios de emerxencias como no segundo caso na norma do 2000 dos antigos axentes forestais, pois se é así, señora Prado, manteña a redacción que lle pide Alternativa Galega de Esquerda. Se é así, non teñen convinte, poña a redacción, acepten esta enmenda e preservemos aos grupos de emerxencias e particularmente ao persoal de extinción de incendios, pois de ser privatizados, porque esa é a conclusión que conleva o feito de estar revestidos de autoritas e justamente que non se poden facer negocio con eles, non? Efectivamente, hai despois indeterminacións absolutamente calculadas. Xa falei de ese espírito imperativo na negociación colectiva, pero hai estrategias de indeterminación calculada, como son, por exemplo, as que atinxen a redacción das xornadas dos traballadores e traballadoras públicas. Nos lles pedimos que se concreten claramente esas xornadas para que non dé lugar a outro tipo de indeterminaciones ou algún outro tipo de novidades nos tempos que veñen. Respecto do que atinxe, ao que atinxe a disposición adicional octava, na cualificación no grupo B de certo persoal que xa citamos do que falamos aquí, señora Prado, es que está claro que a instrucción do EBEP, claro que é unha interpretación sobre o mesmo, pero eso non resolve o problema que temos no noso país, e non lle estamos dicindo que incumpla a lei. Somos conscientes dos debates ou dos límites que podemos ter, pero o que lle estamos instando na disposición oitava, nas
séptima, octava y novena es justamente a dar salida a centos y centos de trabajadores y trabajadoras que van a quedar como estaban o en peor indeterminación, señora Prado. Sí, respecto a los procesos de consolidación, íbamos a quedar como estábamos o peor. Voy rematando. Y después, respecto, remato ya, das pagas extras y demás, señora Prado, que no se trata de esto, que no es justo que están a hacer. Usted aquí invocó que el Partido Socialista también recortó a los trabajadores y trabajadoras públicas. Ya lo sabemos, pero si combaten eso, señan ejemplares. Señan ejemplares, porque a nos nos da igual si recorto a Partido Socialista o si recorto a Partido Popular, o que están recortando los trabajadores y trabajadoras públicas, y es profundamente injusto. Por tanto, es una pérdida de oportunidades, y desde luego esta norma nos incorpora en los tiempos do gris en sentido lato.